Ola a todos e a todas, hoxe imos ver as diferentes formas de inserir unha táboa en Word. O primeiro que temos que ter en conta son as marxas que temos na páxina, no documento, porque Word sempre vai a inserir a táboa en función das marxas establecidas. Para inserir unha táboa, nos temos que ir á pestana Insertar. Aquí temos un botón que se chama Táboa e nos podemos inserir unha táboa e dicirlle a Word o número de filas e o número de columnas que queremos que teña esa táboa. Si cambiáramos as marxes do documento antes de inserir a táboa, poñéndolle, por exemplo, 1 centímetro á esquerda e 1 centímetro á dereita, e agora inserimos a táboa, vedes que a táboa nova se sitúa entre esas dous márxenes, é dicir, entre un marxe esquerdo de 1 centímetro e un marxe dereito de 1 centímetro. Outra cousa que Word fai predeterminado é o ancho e o alto das filas, que depende do tamaño do texto. Se eu modifico o tamaño do texto antes de insertar a táboa, vale? Por exemplo, vamos a poñer máis grande. Vedes que se eu poño un tamaño de letra de 20 puntos, o ancho das filas é superior á táboa que fixemos antes. Entonces, para modificar o ancho e o alto, se eu, antes de inserir a táboa, modifico o tamaño da letra, Word me vai a modificar ese ancho e ese alto das filas e das columnas. Se eu quero inserir unha táboa e non me dan o número de filas e o número de columnas que me aparece aquí, vale? Imaginadevos que quero poñer máis de 10 por 18, lle dou o botón de insertar táboa, e eu aquí en Word lle podo dicir o número de columnas e o número de filas que quero, 20 e 20. E me vai a facer unha táboa de 20 filas por 20 columnas. Outra forma que teño de inserir unha táboa é dibuixala. Vedes que aquí tedes un botón que se chama dibuixar táboa e cando clicades vos aparece un lápiz e eu podo con este lápiz ir dibuixando as diferentes liñas que quero que teña a miña táboa. Como vedes, é unha táboa completamente irregular e se quero borrar algunha das liñas que dibuixei, pincho debaixo de dibuixar táboa e me vai a aparecer borrador, que é unha goma de borrar, e vou borrando aquelas liñas que eu quera que non aparezan. A terceira maneira que teño de inserir táboas son unhas táboas que xa están predefinidas, vale? Ou igual que cos encabezados e cos pés de páxina, Word, vale, ten unhas táboas predefinidas nuns formatos. Se me vou aquí a insertar táboas rápidas, teño diferentes formatos de táboas que xa están predefinidos. E eu podería escoller calquera desos, inserilo e despois modificalo. Por último, teño tamén unha opción que se chama folla de cálculo de Excel, que o que fai é inserirme unha táboa que é unha folla de cálculo de Excel e me permite facer o mesmo que se fora un Excel. Me permite facer fórmulas, cálculos. Ola a todos e a todas, hoxe imos ver as diferentes formas de inserir unha táboa en Word.
o primeiro que temos que ter en conta son as marxas que temos na páxina.